mesmo na gran industria hai un núcleo duro nas empresas de traballadores fixos, pero todo o que son as auxiliares, a maioría deles son traballadores precarios. O caso do Naval de Vigo, cando era o Naval de Vigo, non agora que está feito polvo, cando era o Naval de Vigo, cando foron as folgas de 2006, as auxiliares, Barreras non tiña máis de 400 traballadores, pero en Barreras entraban 1000 e 2000 traballadores. Todos os demais eran auxiliares. E as auxiliares eran, de feito, a gran conquista que fixeron na folga do 2006 foi a bolsa de emprego, unha bolsa na cual, controlada polos sindicatos, había unha bolsa de emprego na cual os traballadores das auxiliares sabían que tiñan traballo, se deixaban de traballar en Barreras podían pasar a Rodman, de Rodman podían pasar a Vulcano, etc. Entón, a xente sabía que tiña unha estabilidade máis ou menos e tal. Entón, esta realidade leva a un despestixio moi grande das cúpulas sindicais, o sea, quer decir, moitos traballadores venos máis como un problema que como unha solución aos problemas. Entón, nós queremos ratificar xusto o contrario, que a clase traballadora precisa organizarse, que a clase traballadora precisa de sindicatos, e se non confía nos sindicatos mayoritarios, o que fai é construir sindicatitos pequenos. E moitas veces que o máis peligroso non é que sexan pequenos, é que son corporativos. Que é o máis peligroso, porque pode ser un sindicato pequeno, como podemos ser nós, como pode ser Cobas, perdón, ou como pode ser CUT, como pode ser mesmo CGT e tal, pero os sindicatos que máis ou menos son combativos. O drama é que, por exemplo, na administración pública surden organismos e tal, sindicais que é unha verdadera, nós decimos que está na fase asteroide, é dicir, como un planeta que explotou, foi a tomar vento fresco e o que xerou foi un montón de asteroides que xiran, que non ten contacto con outros e como moito rexeitase un outro porque teñen forza de gravidade que se implican rexeitar. Entón, eso é o drama da realidade. Pero esta realidade ten que ver, non é un problema que surde da nada, quer dizer, aparte de que é unha realidade xeral a nivel mundial, en Francia hai tamén un montón de sindicatos, en Italia hai un montón de sindicatos, no caso brasileiro é un caso complicado, máis complicado, porque ali a afiliación é colectiva, quer dizer, que está nunha fábrica e a fábrica decide todos estes sindicatos, están todos nese sindicato, pero eso non quere dicir que non haxa división sindicais, porque na fábrica de al lado deciden o contrario e vanse outros sindicatos, quere dicir, non quere dicir tal. No caso portugués, que vai un pouco máis retrasado por peso do Partido Comunista Portugués na CXTP, tamén está empezando a surdir, por exemplo, na Volkswagen, que é a fábrica máis grande de Portugal, empezan a surdir correntes sindicais que rompen con a CXTP por as políticas de pactos que dos últimos anos de apoio ao goberno da Jerigonza, e tal, o famoso goberno do Partido Socialista apoiado por o Bloco e o PCP desde fora. Entón, esta é un pouco a realidade xeral da clase traballadora a nivel mundial, que no Estado español ten características propias. Entón, eu que simplemente quería facer un pequeno apunte histórico para que entendamos por que a diáspora no Estado español é máis grande aínda que en outros sitios. E ten que ver coa transición, co mal que se fixo a transición. Co ben que fixeron a transición, o mal que se resultou para os traballadores e as traballadoras. Na transición surdeu un sindicato que non era un sindicato, na loita antifranquista, surdeu un sindicato que non era un sindicato, autocalificase de movimento sociopolítico, que eran as comisións obreiras. Non falo do sindicato das comisións obreiras, estou falando das comisións obreiras. Movimento sociopolítico onde, a excepción dos militantes do Partido Socialista que estaban na UGT e os anarquistas que estaban na CNT, estaban todas as forzas e todas as ideoloxías salidas de por haber. De feito, a Comisión Obreira foi fundada por os falangistas. Na Camocha foron falangistas quienes fundaron Comisións Obreiras. O acerto do Partido Comunista foi entender que ese era un proceso que abría a reorganización da clase traballadora española.
E aí estaban todos, estaban cristiás de base, estaban troscos, estaban maoístas, estaban nacionalistas, estaban independentes, estaba todo o mundo en Comisións Obreiras. Era un movimento aberto, amplio, democrático, con un criterio ben político, pero organización dos traballadores, unha organización sindical. Cando se aproba a LOLS, a Lei Orgánica de Liberdade Sindical, a LOLS é para o movimento obreiro o que a Constitución para o conxunto do Estado español e a Lei de Amnistía para salvarle a cara aos criminales da dictadura. A LOLS ven a introducir un elemento de división da clase traballadora, porque a LOLS establece a posibilidade, baixo o rótulo de loitar contra o sindicato vertical e destruir o vertical franquista, introduce a liberdade sindical, que significaba que estes traballadores podían montar o sindicato. Pero eso tiña unha carga de profundidade contra a Comisións Obreiras, porque sabían que UGT iba a apuntarse ao carro e os anarquistas iban a apuntarse ao carro. E entón estaban introducindo a división sobre comisións, estaban presionando sobre comisións obreras. O primeiro congreso na legalidade de UGT non declara máis de 4.000 afiliados. No primeiro congreso na legalidade de UGT. Legalizan UGT, non legalizan comisións obreiras, legalizan UGT. 4.000 afiliados en todo o Estado. Comisións obreiras daquela, 4.000 afiliados podía telos en construccións aeronáuticas de Madrid ou nos hosteleiros aquí na Bantia. Bueno, eran na Vella Lavazán e tal. Quer dizer, en comisións obreiras afiliábanse 1.000 traballadores ao día. Entón, estaba claro que pretendía o réximen en transición cando establece a Lei Orgánica de Liberdade Sindical romper a unidade da clase traballadora do Estado español en torno a unha súa organización que eran as comisións obreiras. Está claro. O Partido Comunista, que tiña a política de pactar cos restos democráticos do réxime, aceptou de bo grado esta legislación, e aínda que nos estatutos de comisións obreiras mantíñanse como obxectivo a loita por unha central única de traballadores, en realidade eso era, aprobaban en resolucións en Gabá, en Barcelona, a sección sindical de Gabá de Barcelona aproba a resolución de estar por... pero formal, porque non fan nada por reagrupar e loitar contra a orixen legal que é a Lei Orgánica de Liberdade Sindical. Claro, mentras comisións UGT mantiñan unha certa combatividade e tal, non pasaba nada. A Lei Orgánica de Liberdade Sindical era marginal. Pero hoxe, que estamos vendo o desprestixio tan brutal que teñen as direccións sindicais, empezando, e sobre todo, comisións UGT, encontramos que a Lei Orgánica de Liberdade Sindical ten todo o sentido do mundo para favorecer xusto esta diáspora. Desta maneira, pues, 3 traballadores cabreados co comité montan un sindicato. Xa está, resolto o problema. En vez de dar a pelea por cambiar, en vez de dar a pelea por organizar unha corrente interna, en vez de dar a pelea política por decir esta dirección non nos vale, temos que construir outra, vámonos. Montamos o noso sindicato, sacamos un delegado e están contentos. E todos contentos. Xa quedamos ben. Además vamos a ser os máis radicais. Radicais, sí, pero formal. Formal porque non tes peso, porque comisións obreiras siguen sendo a maioría da clase obrera do Estado español, no caso de Galicia, específico, Galicia e o caso vasco son específicos, está a CIGA e no caso vasco está en el ELA, pero de conxunto, esa é a realidade. Entón, combinadas as dúas cousas, é o que nos trae esta situación. A situación de dispersión e asteroide. Para nós, o principio básico, que é o que explicamos aquí ao final, é recuperar, nun sentido, o obxectivo das vellas comisións obreiras. O sea, porque eran as comisións obreiras. E a loita por unha verdadeira central única de traballadores. Reagrupar forzas. Evidentemente sabemos que é moi difícil, que é un camiño longo, porque a xente non tira unha ferramenta na cal está moito tempo, sin antes ter outra nova, que sabemos que os estudantes son moi aventureiros, poden facer moitas tal, pero a clase traballadora, en ese sentido, ten lógica e máis lenta nas súas reaccións,
Todos sabemos que ti non tiras a túa ferramenta mentre non tens unha nova, porque senón deixas de traballar. O sea, ti estás con un ordenador, como o ordenador falle, mentre non tenes outro novo, tens que aguantarte co que tes. Mal que ben, aguantas co que tes. Por que? Porque senón tens que deixar de traballar, porque non podes traballar. E tal, entón, sabemos que é un proceso lento, pero que é un proceso imprescindible se a clase obrera ten que querer recuperar, empezar a recuperar o terreo perdido todos estes anos, que é recuperar a unidade da clase traballadora. Nese sentido, nós, por exemplo, fixemos unha aposta por Cobas, Cobas que é un pequeno sindicato que surdeu hai uns 12 anos en Cataluña, cando Comisión Societé en Telefónica entraron no fondo de pensión, fondo privado de pensións que Telefónica montara, e entón o comité de comisións que era a maioría en Barcelona dixo que non, que hasta aí chegamos, que xa non pode ser, que traicionamos, sí, pero non podemos ser parte da xestión dos fondos de pensións privados coa empresa. Eso xa non, porque convírtonos en parte da empresa. Eso, entón, romperon, montaron Cobas e a partir de aí empezou a construirse Cobas, mal que ven, na administración pública, bueno, vai traballando. Logo, se queredes, falamos un pouco máis concreto de Cobas. Entón, para nós, a recuperación do sindicalismo ven por aí, por a loita, por recuperar a unidade sindical, a través das ferramentas que se sean precisas, que é dicir, o traballo de agrupar, reagrupar e tal. Sobre tres elementos centrais que son a base desto. Primeiro é a democracia obreira. O primeiro é a democracia obreira. Comisións obreiras tenían unha característica que era moi democrática dentro, había un montón de correntes internas, sempre as hubo, agora non sei porque xa non estou, pero cando estaba en Comisións obreiras había un montón. A última foron os críticos, con Agustín Moreno, Saz Elvira e todo, e varios fundadores de Comisións obreiras, e tiña un criterio moi democrático de funcionamento interno, sabendo que na organización sempre hai hostias, pero un funcionamento democrático. Ese é o primeiro paso da democracia na organización e a democracia cara aos traballadores. Non se recuperar o método das asambleas decisorias e acabar coas asambleas informativas. Se foi un dos métodos canarias para introducir a burocratización nas loitas. Se ti aos traballadores e dices, non se preocupe, se ti non vas decidir, eu vou te informar do que xa negociei, está claro que estás conseguindo que a xente non vaya ás asambleas. Total, para que vou perder o partido de fútbol se mañán no tablón de anuncios veo que van resolto? Para que vou perder o partido de fútbol? Se non vou decidir nada, vai non decidir o comité. Ese foi recuperar as asambleas. A segunda cuestión é a independencia de clase. O sindicato non pode ser para nada parte de ningún fondo de pensións en colaboración ni con bancos, ni con empresas, ni con nada, é independencia total do Estado, as subvencións do Estado, as subvencións por vía cursos de formación, as subvencións que se reciben do Estado, eso é independencia de clase. E a terceira é a non perda de vista nunca de que o objetivo dos traballadores é cambiar a sociedade. A degeneración de comisións obreiras profundizouse nos anos 90, cando o ínclito Fidalgo, Antonio Gutiérrez primeiro e despois Fidalgo, empezaron a decir que o sindicato tiña que ser independente dos partidos. Eu recordo que estábamos nos críticos de comisións obreiras en Madrid e sempre decíamos o mesmo. Se ti eres independente dos partidos, terminas sendo dependente do Estado. Por que? Porque un sindicato é unha organización de traballadores, pero ten que ter un obxectivo político. Non é que faga política no día a día, pero ten que ter un obxectivo político. As comisións obreiras non se definían como sindicatos, sino como movimento sociopolítico. E teñen unha intervención activa na vida política, e sacaban resolucións políticas, sacaban posicionamentos políticos. Por que? Porque aos traballadores hai que educarlos tamén que non somente de salario vive o home. Os traballadores viven de salario, pero viven de política. E a política afecta directamente, porque as decisións que toman os gobernos son decisións políticas. Entón, o sindicato ten que respetar a eso. Entón, esas son as tres condicións, as tres bases
que para nós é fundamental na discusión xusto con todos os novos reagrupamentos sindicais que hai docenas e docenas. Bueno, a administración pública ela interina na administración pública, está en listaxes de administración pública e iso é delirante. Quer dizer, a oficina do Concello de Bollullos do Condado, cabreado con comisións e son 5 traballadores, montan a Asociación de Interinos do Concello de... E xa tes outra organización sindical máis, que é o Concello de Bollullos do Condado. Quer dizer, que non son máis que 4 do Concello do Condado, pero nós o que xusto buscamos é, con estes criterios, reagrupar e abrir a discusión, sobre todo, primeiro abrir a discusión de que é necesario, co que decía ao principio.